Un accidente de tráfico deixou 2 feridos en Ribeira despois dunha colisión entre 2 vehículos. Sospeitase que un dos condutores implicados se encontraba baixo efectos do alcohol, feito que puido ser o desencadeante do sinistro. Un aparatoso accidente de tráfico deixou 2 persoas feridas esta tarde no municipio de Ribeira, entre os cruzamentos de Xarás e o Vilar, na zona do Mirador da Pedra da Rá. O sinistro ocorreu entre as 12:30 e a 1 da tarde. Na colisión estiveron implicados un Peugeot e un Volkswagen Golf, que chocaron de maneira frontolateral despois de que un dos coches invadise o carril contrario. Como consecuencia do impacto, desprendeuse unha roda do Golf e o outro coche que circulaba detrás tivo que realizar unha maniobra evasiva para evitar a colisión. As 2 vítimas, un home de 46 anos e unha xoven, foron trasladadas ao Hospital do Barbanza para recibir atención médica. O condutor do Peugeot, que presentaba síntomas de estar baixo os efectos do alcohol, negouse a realizar a proba de alcolemia, polo que se investiga a súa posible responsabilidade no accidente. As vítimas foron atendidas in situ e rapidamente trasladadas ao hospital. A súa situación é estable, pero están a ser sometidas a probas para determinar o alcance das súas lesións. Este accidente subliña a importancia de manter a prudencia nas estradas.